Operación Pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. Ao abrir a porta notou algo raro, igual que a noite anterior. Soubo que había alguén na casa antes de que a criada lle dixese que o esperaban no salón. O que non escoitou foi a nena rebulir pola casa adiante. «E Beda?» preguntoulle a criada. «Leveina ao seu cuarto, é que esta xente...» respondiu a criada facendo un aceno despectivo cara ao salón. León entendiullo ben. Era o xesto que facían cando se cruzaban con alguén coma nós. Armouse de valor e abriu a porta. A habitación estaba a escuras, as cortinas medio pechadas e unhas sombras de pé a carón da mesiña de centro. El prendiu a luz. «Apague a luz», ordeoulle a voz, non metálica, pero que se lle parecía bastante. «Desculpe, pero esta é a miña casa, e eu quero ver con quen falo», dixo con seguridade por primeira vez na súa vida. «Daquela pecha as cortinas e prenda só esta», dixo a figura siniestra senalando a lámpara de lectura. Eran dous homes grandes, vestidos de escuro, con cara de pouca saúde e xesto rigoroso. León fixo o que lle mandaron. Apagou a luz, prendiu a lámpara e pechou as cortinas. Ao dar a volta e velos de costas, figurouselle que igual non eran os do teléfono, senón do goberno. Tiñan un porte militar que lle lembraba os altos cargos da Garda Amarela. Decidiu non dicir ningún sí. Demais. «En que lles podo axudar?» preguntou con voz dubitativa. «A pregunta é, en que o podemos axudar nós?» Dixo o home da voz que se parecía a do teléfono. «Pero quen son vostedes?» preguntou máis asustado aínda. «Nós non damos explicacións. Vostede contactou con nós, saberá a que aterse, imagino», respondiu o outro home cunha voz máis amable. Máis amable, pero igual de rigorosa. León seguía temendo que fora unha trampa. «Non sei de que me falan», dixo. Os homes miráronse entre sí. Entenderon a postura de León. Sabían que todas as precaucións eran poucas, tanto por parte de León como pola súa parte. «Repítolle que foi vostede o que contactou con nós», dixo da voz que se parecía á do teléfono. «Non, eu non», dixo León. «Mire, as cousas están así», dixo da voz un pouco máis amable. «Vostede non contactou con nós e nós non somos ninguén. Así que se vostede non precisa a nosa axuda, marchamos e listo». León quedou paralizado. Non sabía que facer. Viuse diante dunha ponte colgante feita de táboas atadas con cordas, a piques de romper. Non sabía se botar a correr para acabar antes ou ir a modo para que tardase máis en romper. «Andando», dixo da voz severa. «Non, agarden», suplicou León. Ía facer algo que vira facer nalgunha das negociacións da súa muller. «Imos supoñer que eu fixen unha chamada». «Que non a fixen», comezou a expoñer. «E supoñamos tamén que vostedes veñen porque eu os chamei, que non ten por que ser así. Nese caso, o que eu querería, que é un supoñer, pero querería que a miña muller volva. Ou volver eu con ela, hipotéticamente». Os homes volveron mirarse entre sí. «Hainos que aguantar», dixo da voz severa. «Ben, supoñendo que iso fose así, igual nós lle poderíamos axudar, se vostede está disposto a arriscar máis do que os está facendo, hipotéticamente, claro». «Arriscarme? A que? E se me pillan? E se...» preguntaba León sen descanso. «Mira, meu, para pescar hai que mollar o cu», dixo da voz máis amable. A León valiulle a resposta. Era unha linguaxe que nunca empregarían os da Garda Amarela, nin os de incógnito, nin os altos cargos, nin sequera os máis arrastrados do goberno. «Está ben», dixo León. «Que teño que facer?» Acabouse.